Nós somos dos máis antigos, desde unha vez que houve un curso ali en Chantada. Entón, veche facer 20 tantos anos. Satisfacción personal moita, porque é un ben con que se contribuye á humanidade, ao ter unha trazabilidade da castaña, orientan e inspeccionan, bueno, as dúas cousas, entón eso é bo. Eso é bo, sin lugar a dúda. Entón, eso sempre de agradecer, sempre de agradecer. Merece a pena, pero ojalá houbera moita máis xente e ojalá houbera moito máis interés por parte das autoridades para promocionar este tipo de produtos, porque son bons, sin lugar a dúda, excelentes, eu diría, sanos.